Unha actividade tipo flashcard é unha atractiva presentación de imaxes nas que o alumnado ten que respostar de forma breve a unha cuestión. A retroalimentación que recibe é inmediata e a navegabilidade igual, non? É automática. Unha vez que contesto, pois pásame a seguinte carta. Imos cometer un erro para que comprobedes como é a retroalimentación incorrecta. Ao finalizar faría unha valoración global da mesma. Para construir este tipo de tarefas, pois engade unha actividade do recurso de H5P e seleccionamos a opción flashcard. Damos a usar, ampliar e agora no título iría o que o alumnado vai ver na aula virtual. Esta sería a cuestión xeral que aparecería por riba da tira de imaxes, pois sería por dicir algún xeito fío conductor. Neste caso, a pregunta sería que etapa é? E a imaxe pois correspondería ao paleolítico. Aquí sería a resposta exacta que queremos que poña o alumnado, pois paleolítico. E máis abaixo temos que decidir se permitimos algún mínimo erro, pois como un til ou como unha letra mayúscula. É conveniente que o poñamos, porque neste caso, se non pongo o primeiro P mayúsculo, pois non estaría ben. Unha vez que teñamos deseñada a primeira carta, engadimos unha segunda carta, pois a pregunta podría ser a mesma. Neste caso, a resposta sería neolítico, e a imaxe en cuestión, pois, a que represente o neolítico. Permitimos novamente esa sensibilidade. E a terceira definitiva carta, pois sería a idade dos metais. Quedaría decidir a lingua de navegación, neste caso español, proceder a salvar e guardar e presentar. E xa teríamos a nosa tira de imaxes de resposta curta.